Señoras, señores, moi boas noites. Presentamos a Banda Sinfónica da Federación Galega de Bandas de Música Populares. É unha agrupación renovada, posto que no seu día xa tocara neste mesmo auditorio, pero que despois non tivo continuidade. Agora, formada por 90 integrantes escollidos segundo concurso de méritos pola Federación Galega de Bandas Populares, está dirixida por Xosé Carlos Seráns, músico e director comprometido coa música en Galicia e impulsor de ambiciosos proxectos. Esta banda sinfónica da Federación nace con vocación de futuro e non tan só como flor dun día. Ela será encargada de interpretarnos e facernos comprender a música que escribiron en clave de sol ou de fa os compositores de sona, pero, sobre todo, os compositores galegos. Con ela chega un aire novo, capaz de contribuir á divulgación da música galega. Tocará obras consagradas e tamén as dos autores actuais. Será un modelo no que se miren as outras bandas de Galicia e converterase na embaixadora da Federación ante as outras comunidades. Con ela poderemos recuperar as obras antolóxicas da nosa música, gravar os novos compositores e acadar así un fondo incomparable que agrande a nosa riqueza musical. Con ela damos, pois, un paso importante, pero no horizonte deste longo camiñar brillan distintos proxectos, como o de realizar un certame de bandas no que poidan competir as formacións de toda Galicia. Favorecer a creación dos compositores galegos para que produzan partituras actuais ou conseguir que a Televisión de Galicia poña en antena un programa dedicado ás bandas de música, porque son as embaixadoras naturais da música popular e herdeiras da mellor tradición musical. Renace, pois, a Banda Sinfónica da Federación Galega de Bandas de Música Populares e faino cun programa variado que se inicia coa obra titulada Carmina de Tomás Blanco. É unha fermosa rasodia galega non moi coñecida que recupera agora a Banda Sinfónica baixo a dirección de Xosé Carlos Seráns Olveira.